Bueno, 8:32 da tarde. Falamos dunha das maiores burradas, das máis perigosas que se poden facer, que é guindar pedras dendo alto a autoestrada con coches a moitísima velocidade. Volveu a pasar o xoves pasado na autoestrada AP9 e hoxe imos falar cunha das persoas que sufriu un accidente por mor desas pedradas, con Carla. Pero antes lembramos, Yaiza, que non hai tanto pasaba algo similar precisamente aí, na autoestrada AP9. En febreiro falábamos con David, un dos afectados que ia conducindo dirección Vigo á altura de Vialia cando varias pedras impactaron contra o seu coche. Nese momento ían no vehículo el, a súa muller e os seus dous fillos de 2 e 8 anos. Como dicía, el comentábanos que as pedras lle caeran contra o cristal dianteiro e a carrecería do seu vehículo, pero non foi o único afectado. Ata 5 persoas presentaron denuncias pola mesma razón. Por sorte, naquel momento, David contábanos que a pesar de notar como caían as pedras, ver como escachaba o cristal e que lle caeran pequenos anacos nas mans, por sorte todo quedou nun susto. Bueno, a verdade é que cando pasan estes actos vandálicos, botámonos as mans á cabeza, xa non é o custo que teñan os estragos que nos fan no vehículo, senón que poñen a nosa vida en perigo. E claro, Yaiza, de que penas estamos falando, a que penas se poden enfrontar os causantes destas fazañas? Este tipo de imprudencias están recollidas no artigo 385 do Código Penal como un delito contra a seguridade vial e, como vedes, pode acarrear penas de prisión de entre 6 meses e 2 anos de cárcere ou unha multa con traballos á comunidade de 10 a 40 días. Téñense en conta, por suposto, a colocación de obstáculos na vía, pero tamén os danos materiais ocasionados e os posibles danos persoais. Pois o galladean que a persoa ou persoas que este xoves pasado provocaron ese accidente múltiple aí á altura de Vilaboa. En isto é importantísimo, de verdade, a colaboración cidadá. Calquera dato, por moi pequeno que sexa, podedes poñervos en contacto coa Policía ou Garda Civil para axudar a dar con estas persoas, porque efectivamente o xoves pasado, contra as 8:20 da mañá, a autoestrada ateigada de coches, alguén en Vilaboa, dende unha pasarela, guindou unha pedra. Deu unha furgoneta, a furgoneta foise contra a medianeira, e aí, noutra furgoneta, ia Carla, unha moza de tan só 30 anos que ia a dirección Caramós para traballar. Aínda treme hoxe pensando no que puido pasar. Carla viu como esa furgoneta ia contra a medianeira e perdeu o control. E de repente comezaron a choverlle todo tipo de obxectos no seu propio vehículo, tamén unha furgoneta. Freou a tempo, pero saiu a mirar o que pasaba e xa viu que había outros cando menos 3 coches implicados neste sinistro múltiple. E de súpeto, un dos vehículos foise contra a súa furgoneta que directamente a atropelou. Ten unha vértebra tocada e varias contusións, pero, como di Carla, polo menos está viva e pode contalo. Antes de nada, Carla, como estás? Ben, dentro do que poido ser, ben. Que recordos tes do día no que pasou todo? Eu iba para traballar, iba para Mos. Eu vin que un vehículo do outro lado impactaba contra a mediana. En ese momento saltaron partes de ese vehículo, a vez que vía como que algo caía de arriba. Parece ser que ambos los accidentes foron debido a que tiraron pedras dentro do ponte de Vilaboa. Inconscientemente saes da furgo, que tal, como estás, estás ben? E agora na que eu volvín subir a furgoneta para colocar a baliza de seguridade, impactoume outro vehículo por detrás e nese impacto, segundo me comenta a Guardia Civil, eu autoatropelleime ca miña furgoneta e a partir de aí xa non recordo nada. Estou rascada por todos lados, teño puntos no brazo, no mentón, na cabeza, pernas, teño unha apófisis dunha vértebra rota da L4. Pero bueno, como eu digo, dentro de todo o que foi, estou ben. Cando despertas no hospital, xa estaba ali túa familia, sí. Non? Como? O chico da ambulancia primeiro puxome a min para que falase coa miña nai, pero, claro, eu despertei en urxencias e xa estaban os meus pais. Pásaseche de todo pola cabeza. De todo, de todo, de todo. E nada, bo. Poñéndote no peor, en non saber que é o que te vas a encontrar, é unha ansiedade, unha cousa que eu a nadie lle deseo que viva a angustia que vivimos nós como pais. Que pasou cando chegastes ao hospital? Deronvos información, como foi a cousa? Chegamos ali, preguntamos en urgencias, nos dicen que a están atendendo, que a están facendo un TAC e que posiblemente teña algún huesecillo roto. Se empeza a abrir un pouco a
a cousa cando te volven a chamar, que o tac saleu todo ben, que non hai tal, ves que lle quitan o collarín, que lle quitan a tabla rígida, entonces, pois vamos a ver, tes un momento de alivio. Ti cando despertaches estaban ali eles, non? Sí, sí, para min foi como... Vale, xa estou ben. Sabes algo de quen puido ser? Ou quen puideron ser os que tiraron as pedras? Nada, non saben nada. A min encantaríame saber quen foi para decirlle, pero que che pasa pola cabeza para facer eso? Podes matar a alguén. Cando me empezaron a contar o que pasou, eu decía, Dios mío, é que estou viva de milagro. Eu, sobre todo, quero agradecer a xente que me axudou, que estemos todos, bueno, pois como estou, dentro da gravidade, ben.